En Begoña Camaño imos ter unha figura, unhas letras e unha obra que nos vai permitir achegarnos á ficción e ao xornalismo desde outras posicións, desde outras lecturas. Ela é unha xornalista e unha escritora que concibe tanto a literatura como o xornalismo como instrumentos do coñecemento, da acción e da reflexión. A súa é unha obra para a ética, unha obra para o movimento, para o pensamento crítico, para un país e para un idioma que ela cultiva con precisión e con esmero. Foi xornalista dos medios públicos galegos, unha activa xornalista do periodismo que defende como servizo público, dende a independencia, dende o profesionalismo dos medios públicos galegos que ela defendeu e cos que se comprometeu intensamente. Nos vai permitir tamén, Begoña Camaño, falar dese xornalismo e da ausencia de recuperarmos, de reconstruir un espazo para o xornalismo, para a cidadanía, o xornalismo de servizo público, tanto nos medios públicos como nos medios privados.